Estas tumbas do mosteiro de San Pedro de Rochas pertencen á época sueva. Os suevos botaron en Galicia preto de 175 anos, que tampouco é tanto cando estamos a repasar unha historia que abrangue máis de 2000. Sen embargo, os suevos deixaron unha herdanza que para os galegos sempre tivo un valor moi importante, a parroquia. Durante o reinado de Teodomiro, no 572, aprobouse en Braga o parroquial suevo, que dividiu Galicia en dióceses equivalentes ás sés episcopais de hoxe. Estamos en Seceda do Caurel, unha aldea que pola súa estructura cabe pensar que xa existía na Idade Media. Durante séculos, a aldea constituíu o principal núcleo de poboación. Por que tivo tanto éxito este tipo de asentamento fronte ás supostas vantaxes da cidade? Estes emprazamentos ubicábanse en lugares onde era posible vivir do cultivo da terra e dos recursos do medio natural. Por iso, aínda hoxe, a aldea é a entidade de poboación máis común en Galicia.